Hoxe inauguramos a Rúa Real, a que artella a parte baixa do barrio e que pode ser, eu creo que todos, casi todos, podemos estar e todas de acordo en que pode ser considerada como a rúa maior do Casco Vello, pola súa historia, polo que vertebra todo este barrio. Sen embargo, e todos o sabemos, se poden observar nas fotos incluso que a pesar de ser unha vía principal, o seu estado de deterioro era igual de grave que a maioría das rúas nas que actuamos estes anos. Somos conscientes das dificultades polas que tuveron que pasar os veciños e veciñas, aos que eu quero hoxe felicitar pola súa paciencia, quero tamén agradecer a súa colaboración e quero pedirlles, ademais, que sigan exixíndonos a todos e a todas as administracións, que unha vez que isto se iniciou non se pode volver a deixar deteriorar como estaba. Ese é o compromiso de Santi Domínguez con todos vós e con todas vós. Ese vai a ser o compromiso tamén do BNG, de que se os veciños e veciñas desta cidade renovan a súa confianza en nós, o Casco Vello no vindeiro mandato sí que acabará sendo un Casco Vello digno para os vigueses e viguesas, digno para os veciños e veciñas e, sobre todo, un Casco Vello digno de mostrarlle tamén ao mundo inteiro.